É un repertorio pequeno porque levan 2 meses, 3 meses ensaiando, entonces esta é unha cousa máis ben a medio plazo ou a largo plazo. Van a tocar, teñen preparadas 4, non? 4 pezas montadas, o que é para a banda montadas. Logo, bueno, saber saben, eu creo que cada un debe saber 1500 polo menos, pero digamos que montadas na banda hai 3 ou 4, entonces a partir de aquí se seguirán montando e a moi corto plazo haberá moitas máis. Decir que hai pendientes, incluso xa, creo que falta confirmación de día, non? Para ir á Televisión de Galicia, o programa Luar, falta confirmar o día. Ten pendiente xa, ainda que está empezando a formarse, hai 2 ou 3 actuacións probablemente na Coruña, no Concello, nas festas da Santa Margarita, incluso creo que na regata, falta confirmalas, pero que están casi moi tal. Bueno, nada máis, as pezas se presentará Lleito Romero, que é o director da banda, e non vou a presentarlos a todos porque todos vos aquí esta mañán e igual me corredes, o sea que un aplauso outra vez e tamén. Boas tardes a todos. Esta primeira peza que vamos a interpretar é unha suite de 3 pezas, que a primeira delas é unha carballesa, que é un ritmo tradicional do país, e despois 2 muiñeiras, a primeira delas unha muiñeira popular e a segunda muiñeira de trandeiras. A ver,